Bo día a todos e a todos. Acompáñame nesta mesa José Francisco Saavedra, organizador de Sisóns en clave musical, unha reunión de profesionais do sector musical e cultural de Galicia que terá lugar do 21 ao 24 deste mes de outubro aquí en Compostela. Tamén está a miña esquerda Sheila Patricia, cantante, que vai participar no festival e que despois, ademais, teremos a oportunidade de escoitala nunha canción a capela, efectivamente, que é compostelá, ou polo menos está empadronada en Compostela. Como tantas. Eu tamén. Bueno, vai a ser un encontro aberto ao público no que a música e a cultura estarán de novo presentes en Compostela, con charlas, con ponencias, con concertos e distintas actividades paralelas. Unha vez máis, esta cita musical é froito da colaboración entre distintas entidades, tanto públicas como privadas. Neste caso, presentaron este proxecto a convocatoria de axudas profesionais deste ano e obtiveron un importante financiamento para facer posible esta proposta. Sisóns en clave musical está organizado por Musicarte e Acción e Asociación Cultural 3x4 e nela colabora o Concello de Santiago, como dixen antes, a través destas axudas que convocou a Concellería de Acción Cultural. Tamén participa a Deputación da Coruña e a Xunta, entre outros patrocinadores. Sabedes que estes días están pasando moitas cousas a nivel cultural en Compostela, tamén vinculadas á música. Estamos co Ateneo, o Festival do Ateneo Barroco, que finaliza o próximo día 22, e todo isto fai que, sin dúbida algunha, podamos decir que esta é a semana da música en Compostela, non? Vamos así, todo ano sin parar de ofrecer música. Tivemos este xoves pasado un magnífico concerto da Real Filarmonía, a banda de música onte tamén presentamos o novo director da banda. Tivemos un concerto fantástico. David Fiuza é o novo director, como xa sabedes. Polo tanto, estamos moi satisfeitos de que, a pesar das situacións, agora xa con moitísimo público nas salas de concertos e nos teatros, disfrutemos de todo isto, non? A continuación vai a ser José Francisco, que nos explique polo miúdo o que significa e o que vai pasar con este festival, que, como decía antes, empezará o día 21 ata o día 24. E remataremos a presentación con esa canción a capela de Sheila Patricia. Nada máis. Moitas grazas, Mercedes. Un placer. Un placer estar aquí en Compostela. O primeiro que queremos agradecer ao Concello a súa colabora neste proxecto, que presentamos as solicitudes de axudas ao sector cultural, que tan importantes son para que este sector importante na economía galega, tan importante tamén para os músicos, managers, técnicos e todo o sector, poda seguir adiante e enfocar o futuro con novas expectativas, vendo que mellora a situación actual sanitaria, que o público xa accede aos concertos, que hai menos restriccións e que podemos disfrutar todos da música que nos gusta e da que tamén vivimos ou queremos vivir. É un encontro que chamamos En Clave Musical, donde vamos a falar entre varios profesionais do sector que están acreditados ao Enclave Musical, que empezamos os xoves día 21 deste mes, o sea, os xoves que ven. Temos primeiro unha jam session e unhas acreditacións os xoves no auditorio do CIR, do Centro de Investigación Ramón Piñeiro, ali no Pazo de San Roque, e ali estaremos pola tarde dos xoves acreditando os profesionais e o público que quera asistir, coa limitación sempre dos aforos. Sempre temos as limitacións dos aforos, pero sempre tamén queremos recalcar que os accesos a calquera dos eventos dos Sisóns
son gratuitos e de acceso libre, sempre registrándose na web que é seasons.gal. Aí están os formularios de acreditación onde a xente pode solicitar a súa entrada e xa confirmamos. Pois teremos o placer de contar, como decía, con Sheila Patricia na Jam Session e con Robert Pierre como artistas principais, e logo tamén outros artistas de Compostela ou de Santiago de Compostela virán a incorporarse a Jam libremente. Disfrutaremos a tarde dos xoves para entrar en materia dos Seasons. E logo temos o venres xa a primeira xornada tanto profesional, aberta ao público sempre, donde imos dialogar entre profesionais do sector da situación actual na que se encontra a música galega e tamén do seu futuro e a posibilidade de implementar unha feira ou mercado da música galega que nos dé repercusión tamén a nivel nacional e internacional. Ese é un dos obxectivos destas xuntanzas profesionais que teremos eso, principalmente o venres no Hotel Monumento de San Francisco. Dende as 10 da mañana a recepción teremos un encontro sobre Feiras Galicia con Xosé Manuel Aldea de Culturgal, con Roberto Pascual Rodríguez del MIT de Ribadavia e Aitana Cuétara de Mumi. Logo tendremos un estupendo showcase de Sheila Patricia, unha pausa café e logo, logo habrá unha xuntanza de administracións e outro showcase para rematar a mañán de Sofía Oriana Infante e Irene Caruncho. Xa pola tarde, no convento Hotel Monumento de San Francisco, teremos Mercados e Monetización, unha charla con María Nieto e Nonito Pereira sobre mercados para a música galega e posibilidades de monetización tamén cos novos sistemas streaming e as plataformas de distribución de música. Un showcase de Paloma Suances e logo falaremos tamén con Carlos Lorenzo da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, Xavier Mera García de Músicas ao Vigo e Tome Legido de representante de las salas de Clubtura, as salas gallegas de música ao vivo que están este mes de outubro, abriron de novo sus puertas das que han podido para programar su música, nuestra música, a nosa música. E para rematar tenemos un concerto de Xoan Curiel para rematar a xornada do venres. Logo o sábado no Auditorio La Salle, un auditorio que, descubrimos fai pouco, aunque xa ten bastantes anos aquí en Compostela, pois neste auditorio que ten unha capacidade bastante interesante porque son sobre 700 butacas, pois teremos un aforo para toda a xente que queira vir. Xa será unha xornada menos profesional, habrá unha pequena referencia sobre as conclusións dos Seasons e teremos un showcase de Pans en Front, Pandereteiras en Fronteiras, moi interesante, unha fusión de música galega con ritmos turcos ou de Oriente. Teremos tamén un concerto de Amoeba Split para, como diríamos, a sesión Bermú do sábado, de 1 a 2:30 aproximadamente. E por la tarde teríamos un showcase de Maraya Zeideco, o Zydeco, que se dice en inglés ou en americano, que é un folk, como unha especie de country americano, pero moi interesante, con mucha fuerza, e unha acordeonista asturiana gallega, que é María Álvarez, moi interesante, unha músico que descubrimos fai pouco e con moita cualidade. E logo para rematar teríamos un concerto da Dara e Ritman, que é unha especie de pop, tampouco é pop, ni rock tampouco, en galego, con a Dara, a cuncheira de Sofán. E logo o domingo, o sábado tamén, e o domingo temos actividades paralelas coa colabora tamén dos centros socioculturais de Compostela, que tamén moi amablemente cederon os espazos para facer estas actividades. Temos no CSC de Vite a The Vipe Project, unha proposta de rapaces moi novos que bailan e cantan non, máis ben bailan un estilo que se chama K-pop, que é de Korean pop. É unha cousa que tamén descubrí fai 15 días, e unos bailes moi especiais, como podemos decir unha especie de lo que había antes, aquello que se bailaba no chan, pero distinta, outra cousa. Logo teremos tamén en Vite pola tarde un repertorio de música infantil con o Virabay, unha proposta de Paio e o poder da música. En Castiñeiriño pola mañán tamén ás 12:30
teremos a Fernando Pujalte cunhas proxeccións de Super 8, e en Fontiñas a Robert Pierre co proxecto MIP de diversidade funcional. E xa para rematarnos, non tengo máis datos porque al final parco unha enciclopedia aquí, teríamos o domingo para rematar en Conso pola mañán ás 12:30 ao grupo vocal feminino Entre Elas. Tamén queremos recalcar que neste Seasons hai moitísima presenza preponderancia das chicas, das mulleres, que non é por casualidade ni porque buscásemos, senón porque ten a súa forza no sector musical, están con moita enerxía, moitas ganas, con moi boas propostas, e por eso están significativamente tamén nos Seasons. Agradecemos tamén a Diputación da Coruña a súa colaboura, a Xunta de Galicia e aos outros colaboradores e patrocinadores do Seasons. Moitísimas grazas, Mercedes. Pois, non sei se hai algunha pregunta antes de que Sheila cante. Xa se nos podemos inscribir ou xa poden reservar espazos. Sí. É todo a través da web? Todo a través da web ou por correo electrónico tamén se podería. No correo electrónico, na nota de prensa, pasamos aí os enlaces, se non xa deixo logo os enlaces do correo electrónico, se poderían solicitar por correo. Na web hai uns formularios, se rechean os datos, e así temos tamén o control de accesos, que é obligatorio en todos os eventos telo presente. Ou unha jam session que nos podes explicar? Sí, claro. Sí, bueno, permiso. Sí, perdón. Pois unha jam session é un evento musical, digamos, é como un pseudo concerto no que a xente improvisa libremente, non? Non hai nada preparado, nin pactado, máis alá de, bueno, pois vamos facer algo deste estilo, en esta tonalidade, e os músicos simplemente teñen que ter certas habilidades como para poder desenrolar iso de maneira improvisada, non? É unha maneira de, pois, de crear sinerxias novas e que non sexa o formato ensaio, concerto e pasa todo predestinado, non? Digamos, é un pouco dar lugar a eso, a creatividade no instante, digamos. E, por suposto, as sinerxias entre músicos que ao mellor nunca tocaron xuntos, claro. En termos xa histórico. Sí, vendo jazz, realmente. É algo que existe dende hai moitas décadas. Se xuntan músicos e músicas e pasa que música non temos unha traducción exacta no galego, pero pode ser como unha romería musical. Sí, algo así. Sí, unha jam session, sí, improvisada. Sí, temos que buscar un termo noso, para non ir o argentino. Sí, efectivamente. Algunha cuestión máis? Pois entón... A ver, ¿Puedo quitar esto? Sí. Me pone un pouco para aquí. pa diante, non? Sí, Sin sí, preparación, sin anestesia. Si podemos, te apoyamos. A pedra fun a balar, eu fun a balar a pedra fun a balar, eu fun a balar a pedra, que está no medio do mar, que está no medio do mar. Ai la lelo, ai la lo, ten zapatiños de brilo. Nosa Señora da Barca ten zapatiños de brilo, que ellos trouxo un mariñeiro que andaba no mar perdido, que andaba no mar perdido. Ai la lelo,
pois esta é un adianto maravilloso do que vai a ser os Seasons esta semana. Entón, non sei se hai algunha outra cuestión. Sara, ao mellor teño que falar contigo despois. Bueno, quedaste pois... Moitísimas gracias, Mercedes. Nada, bueno, xa vedes que dentro da convocatoria de axudas interesábamos moito que as actividades se fixeran en moitos espazos da cidade, non? E aquí, pois, unha vez máis, este festival se traslada e se diversa hacia os centros socioculturais dos barrios da nosa cidade con ese obxectivo de poder ofrecer pois, un proxecto de calidade en eses ámbitos, non? Que forman parte da traza urbana e de Compostela e que merecen pois, ter este tipo de actividades tamén, non? É a primeira edición que se fai? Sí. Naceu o amparo desta liña de axudas, digamos. Si non sei se amparo... Sí, bueno, nos tiñamos xa unha experiencia de xestión profesional, tanto de representación de artistas como de gestión de proxectos culturais, e tiñamos un antigo festival que naceu de música emerxente que foi derivando, pero esta primeira edición dos Seasons, gracias a ese apoio do Concello de Santiago, aunque non somos da Coruña, pero bueno, viñémonos a Santiago a facer este proxecto gracias á aprobación do Concello e tamén a aprobación da Diputación da Coruña, principalmente os dous soportes principais dos Seasons, e logo tamén apoio da Xunta de Galicia tamén, que tamén nos acolle no espacio do CIR e alguna colabora. Vale, pois nada máis, moitísimas gracias. A vos.